Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es miércoles 12 de febrero y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Las bajas laborales de un año cuestan 50 millones a la empresa ourensana. Por otra parte, el recurso interpuesto por el profesor de Ourense, condenado por la Audiencia Provincial a 13 años y medio por abuso continuado a una menor, es ratificado por el Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Y además ya son 4 las impugnaciones contra los pliegos de la nueva concesión de la limpieza y la basura del concello de Ourense. Comenzamos. Cada día de 2024 se iniciaron 86 bajas temporales en Ourense, hasta sumar un total de 31.553. Estos datos indican también que estas incapacidades temporales supusieron un coste de un total de 49.735.000 euros para las empresas ourensanas. Entre 2019 y 2024 se produjo un aumento del 36,3% de los trabajadores ausentes de su puesto de trabajo, con una subida progresiva. Diversos factores contribuyen a esta tendencia, entre ellos el envejecimiento de la población, que conlleva un mayor número de patologías y, por lo tanto, más bajas laborales. Por otra parte, el auge de las bajas por trastornos mentales a partir de la pandemia también ha disparado el número de trabajadores que se encuentran en situación de incapacidad temporal en la provincia. De esos procesos por incapacidad temporal iniciados en 2024, un total de 30.314 se finalizaron dentro de los 12 meses que dura el año. Sin embargo, el número de bajas en vigor al inicio de este 2025 ya ascendía a 7.200, situándose en máximos históricos. Se trata de un aumento que se viene haciendo notar durante los últimos años. Así, se ha registrado un aumento del 240,75% desde 2015, cuando se empezó el año con 2.113 bajas activas. La duración media de estas incapacidades se sitúa en los 67 días, haciendo que Ourense sea una de las 10 poblaciones de toda España en las que los ciudadanos se ausentan de su trabajo durante más tiempo. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ratifica a condena de 13 anos de cárcere imposta a un profesor por abusar sexualmente dunha alumna de 12 anos. A Sala do Civil e Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ratifica a condena de 13 anos e medio de prisión imposta pola sección segunda da Audiencia Provincial de Ourense a un profesor por abusar sexualmente e de maneira continuada dunha alumna desde que ela tiña 12 anos. Ademais, segundo recolle a sentenza, o acusado estableceu conversación coa vítima a través dunha rede social usando un alias para que lle enviara fotografías e vídeos íntimos. O Alto Tribunal Galego rexeitou o recurso de apelación da defensa do acusado tendo en conta a declaración da vítima, destacando a sólida e categórica persistencia na incriminación do recorrente, as testemuñas doutras alumnas e os informes forenses. O tribunal asegura que o acusado era perfectamente coñecedor da fragilidade emocional da vítima e, aproveitando esas circunstancias, presentouse como unha figura de referencia e apoio. Ademais, incidiu en que o home tiña 45 anos no momento dos feitos e, polo tanto, ostentaba unha posición de superioridade derivada da diferenza de idade, da súa condición de docente e do ascendente que exercía sobre a menor. 4 alegaciones frenan la concesión de la limpieza del concello de Ourense. Tanto sindicatos como entidades de inserción social impugnan los pliegos. La accesibilidad de personas con discapacidad y las condiciones laborales son motivo de algunas reclamaciones. Ya son 4 las impugnaciones contra los pliegos de la nueva concesión de la limpieza y la basura del concello de Ourense. Además de las alegaciones de la Asociación de Centros Especiales de Empleo y la CIGA, también han presentado ante el Tribunal Administrativo de Contratación Pública sendas alegaciones UGT y Servicios Comerciales de Inserción Laboral, por lo que el Tribunal ha tomado como medida la suspensión cautelar del concurso para renovar la concesión que ahora presta en precario Eco Ourense. Entre otras cuestiones que han motivado principalmente las alegaciones de los sindicatos, se recoge que los pliegos empeoran las condiciones laborales de los trabajadores al serles de aplicación el convenio sectorial y no el firmado con la empresa que tenía mejores condiciones.
El presupuesto para contratar el servicio por un periodo de 10 años tiene presupuesto de licitación anual de casi 16 millones de euros, hasta un montante de 160 millones de euros en total, lo que configura el contrato más goloso de todos los que debe ofertar el concello. Esta cascada de alegaciones contra los pliegos amenaza con tumbar el concurso. Sería el segundo que cae después de que el concello tuviese que cancelar los pliegos para la concesión del autobús urbano por otras impugnaciones. Ahora el gobierno local está reelaborando los pliegos para adaptarse a los cambios que exigía el Tribunal de Contratación de la Xunta, un proceso que dilatará la renovación de la concesión, según calculan en el concello, al menos hasta marzo de 2026. Controversia por la puja de la barra de la Alameda del Entroido de Ourense. El que gane la concesión abonará el canon a los grupos y orquestas del Entroido. Las bases que el concello de Ourense ha publicado en el boletín oficial de la provincia para sacar a concurso la barra de bar de Bispo Cesario para los conciertos del Entroido ha desatado la polémica. El concello no pasa por su mejor momento económico, sin presupuestos y sin liquidar todavía el ejercicio anterior, y el gobierno local intentará sufragar parte de las fiestas con una barra a través de un concurso oscurantista. Los pliegos para la adjudicación de la barra del bar recogen que el canon, que el concello puso en un mínimo de 15.000 euros, se abonará al concello en especie, pagando total o parcialmente a favor de las empresas que indique el propio consistorio, de los costes de los eventos programados esos días en la Rúa do Progreso, y lo más llamativo, el pago se hará con anterioridad a que se otorgue la autorización. Por si fuera poco, advierte que no habrá devolución de ningún tipo por suspensión de alguna actividad debido a la climatología. Pero más allá de que el concello derive el pago de este proceso a otras empresas, hay otras cuestiones llamativas en el proceso y son los criterios de adjudicación. No hay ningún tipo de valoración técnica de la empresa ni de precios de los productos ofertados. Solo se pide estar de alta en el impuesto de actividades económicas y ofrecer el precio más alto posible al concello. Estas bases, para las cuales hay desde hoy 5 días naturales para concurrir, ya han provocado las primeras críticas. El BNG mostró sus dudas y pedirá explicaciones al gobierno local por el método empleado del pago indirecto. Ya han solicitado el expediente completo. En años anteriores, el propio alcalde, Gonzalo Pérez Jácome, recurrió a esa fórmula del pago indirecto de las barras a los artistas, pero sin ningún tipo de concurso. Ahora, aunque lo saca a concurso, el proceso no parece precisamente transparente, ya que el precio será el único condicionante para adjudicar la barra, y serán personas de la máxima confianza del propio regidor los que formarán parte de la mesa que adjudicará la concesión. Galicia contará coa primeira lexislación regional para o desenvolvemento dunha intelixencia artificial ética, segura, fiable e centrada nas persoas. A Xunta de Galicia quere contar coa primeira lexislación autonómica que regule o desenvolvemento da intelixencia artificial, unha lexislación que nace con 3 obxectivos principais: dispoñer dunha intelixencia artificial segura e salvagardar os dereitos da cidadanía, mellorar a eficacia da administración autonómica e a súa relación coa cidadanía e consolidar a Galicia como rexión de referencia en Europa nesta materia. Segundo a Consellería de Facenda, o seu bo uso proporcionará vantaxes competitivas esenciais ás empresas e vai facilitar resultados positivos en sectores tan importantes como a saúde, a agricultura, a educación, a administración de infraestructuras, a enerxía, o transporte, pero tamén os servizos públicos, a seguridade e a xustiza. A lei regula o uso por parte da Administración dunha tecnoloxía que permite mellorar as predicións para axudar a tomar decisións, optimizar operacións e personalizar solucións dixitais. Nesta mesma liña vai o proxecto piloto posto en marcha no ámbito da saúde para o uso da intelixencia artificial na detección precoz do cancro de mama e no medio rural o desenvolvemento dun sistema de inspeccións intelixentes avanzadas para mellorar a eficiencia dos controis derivados da política agraria común. Elga Interiorismo ofrece unha exposición de Baldomero Moreiras cunha escolma da súa obra.
Baldomero Moreiras regresa á cidade das Burgas. Unha escolmada súa obra pode verse estes días no espazo expositivo Elga Interiorismo. Primeiro había que coñecer o lugar para despois elexir a ubicación de cada peza, porque nada queda ao azar. Unha vez que vimos os espazos que tíamos para traballar e para expoñer, entonces o máis interesante foi encaixar nestes espacios, nestes paneles que temos uns formatos diversos. Entonces, de aí surxiu a idea de facer unha especie de retrospectiva, non é a palabra, pero obras de distintas etapas da miña trayectoria pictórica. Hai obras de etapas creativas moi distintas, formatos diferentes, pero todas desprenden a mesma sensibilidade que acompaña sempre as creacións de Moreiras. Aquí temos esta, concretamente, que é unha obra, un acrílico de gran formato, que está dedicado está extraído de unha colección, de unha serie que se chamaba O mundo da man de Baldomero Moreiras. En este caso era o mundo da mitoloxía. E este persoello que eu aquí represento é unha Venus. A Venus é a clave da beleza. O traballo máis reciente está tamén presente nesta mostra a través dos collages do Entroido. Tamén unha recopilación de varios anos, non só de ahora mesmo, destes últimos anos. Pero sí, digamos que se xuntan nesta colección de collages todo, casi a colección general será de uns 80 ou 100 collages e cartéis que se presentaron na Fundación de Celanova Cruz Enríquez, e aquí traemos uns pequenos exemplos. Non podía faltar unha representación do Eco das Amazonas, unha das series máis queridas polo público. É unha serie dedicada ás mulleres esquecidas ao longo da historia. Foi un traballo que unha pequena investigación que partiu da lectura dun libro de Rosa Montero, na que falaba de que as mulleres esquecidas o que temos que facer é tratar de buscalas tirando de un fío condutor, de unha primeira que empeces a topar, inmediatamente surxen as outras. E efectivamente, eu empecé a tirar dese fío e hai miles de mulleres esquecidas en todos os séculos da historia, para a desgracia da humanidade. E eu fixen o meu intento de poñer un granito de area no xogo da igualdade. E este traballo está feito en esferas policromadas. Un prazer para os sentidos deixarse levar pola súa arte. Barbadás xa ten listo o seu cartel de Entroido e hoxe presentou a súa programación. Os estudantes de Barbadás xa comezaron cos preparativos de Entroido facendo as comadres e compadres para correr as regueifas os xoves 20 e 27 de febreiro. E vamos a ter o desfile dos colexios o venres 28. Empezarán a sair dos colexios, cada un do seu colexio, sobre as 11:30 da mañá, xuntándose na zona da Rotonda da Familia sobre as 12. Serán preto de 1.200 nenos, entre o Colexio Luís Vives, o Colexio Rosidoiro e o Colexio Filomena, e tamén xuntándose neste desfile as persoas maiores do Centro de Ocupacional de As Burgas, como tamén o veñen vendo durante todos os anos. Ese día colgaránse os mecos que realicen as familias e o alumnado das Sampas. O luns 3 de marzo haberá unha festa concurso de disfraces infantís no Parque da Solaina, cunha merenda saudable sen gluten. Todas as áreas do Concello están implicadas no deseño e posta en marcha das actividades.
Haberá unha masterclass de entroido no Polideportivo o martes 25, imprescindible ir disfrazado. Xa comezaron obradoiros no Museo da Gaita e celebrarase este sábado día 15 as terceiras mascaradas ancestrais adicadas este ano ás pitas de Iroás. Estades todos convidados a participar, haberá, pois eso, a máscara tradicional e, sobre todo, música e festa. O venres 28 será o pregón que dé o pistoletazo de saída á festa. Estará a cargo de Lito da Panorama e a nota musical poñerá a gramola. O martes é o día grande cando se celebra o desfile na Valenzá. Como novidade, o percorrido deste ano só será de ida. O mércores queimaránse os mecos para despedirse ata o próximo entroido. Este Concello pensa en aquelas persoas que teñen algún tipo de diversidade funcional e, polo tanto, temos un espazo reservado para eles e elas á altura do Mercadona. Creo que é algo moi importante, un entroido integrador e que non quere deixar a ninguén atrás. E despedímonos cunha reportaxe doutro dos entroidos da provincia, o da Veiga, onde nos contaron a súa historia e como son as súas personaxes. Da Veiga podemos dicir que teñen un entroido de medo. Comezaron o proceso de recuperación das personaxes hai uns 12 anos. O noso entroido ten moita tela marinera, pero sen recuperar. Entón, o que estamos facendo a asociación é intentar recuperar algunhas das figuras que antiguamente, sabes, había nos pueblos. Porque o que era o entroido en sí, cada pueblo tiña o seu, porque había muchísima xente. Anos 20, anos 30, anos 40, 60, ainda había moita xente. A partir dos 80 a Veiga empezou a perder, pero daquela, entón todo o mundo tiña, todos os pueblos tiñan o seu entroido personal. Son figuras, fíjate que teño na mão, xa podes ver, este a morte de Baldín, e era como que cerraba o entroido, sabes? É a morte xa, morreu o entroido. É aquela pena de que morrera o entroido, entonces era a última figura e sacábana o martes de entroido pola tarde, era a figura que salía, que seguramente que saliría algunha máis, fijo, pero sacaban, era o final do entroido, é o que simboliza. Outras das personaxes xa recuperadas son o boi, o charrelo e o zamarrón. O charrelo é unha figura que ven de Baños, ese recuperámoslo en Baños. E bueno, pois é unha figura que leva as esquilas, o que pretendían era, os das esquilas, é unha apreciación, había moitos pueblos, por exemplo, Baldín, hai unha señora moi maior que veu a vivir pa aquí vai uns anos, e ela sempre me conta que estaban os das esquilas. Entonces é un pouco tamén, como é o charrelo de Baños, simplemente que non levaba tanta floritura. E creo que a cara levábana como descuberta, sabes, puñan algo na cabeza, pero a cara iban descuberta. Pero sí que levaban as esquilas e andaban a correr, a meterse carmozas. Entón, o charrelo é un pouco esa figura en Baños, pero eles sí que chegaron a poñerlle nombre. Non é o home das esquilas, sabes, en Baños, senón puxéronlle charrelo, como sona. Entonces vestíanse de liño, que realmente era a roupa que había por dentro. Se te fijas, as enaguas das mulleres era todo de liño, as camisas deles eran de liño, entón vestíanse un pouco con esa roupa, non a roupa que levaban por fora, que era o pantalón de pana, tergal, claro. Entón intentaban darlle, ao mellor, un pouquiño de colorido, colocaban uns lazos, facían as caretas de madeira, ao mellor cada un faría do seu... Entón, cunhos panos de 40, antiguamente chamabanlle pano de 40. Entón, era moi fácil de conseguir, porque os había nas feiras. Entón, adornábanse moito co pano de 40, colocaban igual as esquilas, algúns levaban un tipo bastón, sabes? E o que facían era eso, pois meterse, pois volvemos á mesma, a meterse cas mulleres. As esquilas son eses pequenos cencerros ou campás que levan arredor da cintura e que van soando cando camiñan ou botan. O zamarrón é propio de Vilanova e Corzos, pero non son iguais. Entón, o de Corzos era como máis oscuro, como máis, sabes, era como máis negro, máis... E o que levaba era a careta, tamén que as facían de madeira, van todos vestidos de negro,
e levaban, antiguamente as calles estaban sin asfaltar e sin nada, xa sabes o que había na calle, moito bulleiro e cinza había a barrer, inda que había o día da fariña, o día da cinza, entón eles nun pao puñan como moitos trapos, entonces o que les facían era, imagínate, meter na calle ou na cinza e a repartir como se non houbera un mañá ali, sabes? Esa era un pouco, pois, para espantar, digamos. E así que ao final temos un entroido un pouco de medo, sí. E o zamarrón, perdona, o zamarrón de Vilanova tamén aproveitaba vestir de liño blanco, sabes? E tamén levaba esquila e tapábase, porque Vilanova había moita ovella, bueno, antiguamente aquí había moito ganado por todos os lados. Entón aproveitaban a facer moitos traxes calá das ovellas. Era moito como facían, a parte de ir co liño, claro. O carácter destas personaxes é vacilón e celebran os xoves de compadres ou os xoves de lardeira, pero o seu día grande o martes cando se reúnen os fulións e as comparsas. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.